María, estamos en tempo de agasallos, en tempo de facer esa lista, anotar todos, todo o que queremos que nos, que nos deixen, non nos, nos zapatos, nas botas e nos calcetís. E, e por eso tra, hoxe me vas a dar moitas ideas, non? Bueno, moitas non, xa ves que moitas non trouxemos, bueno, bueno, porque son, o sitio son. Tampoco, pero de feito, e eh, todo o que aquí aparece, hagas unha cousa, o resto xa o presentamos, pero para refrescar un pouquiño así a memoria, cousas que a mellor nos pareceron interesantes, pois damos de así unha volta. Imos comenzar precisamente con algo co que, co que non falamos, porque realmente eh, o noso mundo sabes que é o do libro, pero algunhas veces hai cousas que poden ir asociadas libro ao libro e das letras, sin ser, claro, sin ser exactamente libros, non? E neste caso, por exemplo, hai unhas ilustracións feitas eh, por unha rapaza que se chama Maruxa Caeiro e o que fai é nunhas láminas, pom, por diante, mellor dito, hai que empezar pola parte de atrás, pola parte de atrás o que fai é un poema, neste caso é un poema de Rosalía de Castro, e polo outro lado, pois a súa ilustración, o que a ela lle evoca ese poema, Son poema. no? poemas bueno, coñecidos. Sí, de Rosalía de Castro, hai de Celso Emilio Ferreiro, son autores galegos coñecidos. Bueno, creo que é un detalle pois, pois original pois si, en relación cas letras, E, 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 e ao mesmo tempo, mesmo tempo carte, carte, e cos agasallos. Sí, sí, sí. Ademais, mira, que esta é unha das formas de, que podemos utilizar as láminas, é dicir, eh, sí, o dibuixo e, e o un un poema. O poema. Bueno, unha, un, outros collerano e terano na man para marcar, isa, para claro. tal, isto tamén eh, é, é unha forma. Bueno, parece moi interesante, é un agasallo diferente, vayan tomando nota. Frankenstein falamos, lemos ah, de que era unha, ja, edición, Moi, moi bonita traducida ao galego e por Samuel Solleiro, casi e, ilustracións, e trae, traicios... moi moi e que tiña muy... e con e con, sí, e con un, cartel, un, con un cartel do, do Frankenstein, pero bueno, uh -huh. sabes que Sí, sí, sí. Eh, que máis, narrativa, o último de Pedro Feijó Lume Azul, que non que de Lume Azul non decimos nada. Non decimos todo moito, é un misterio. Non decimos non, é un thriller, pero Sabe, non podemos. eh, sabemos donde, sabemos donde se desenvolve, pero non de que vai. Non decimos eh, moito máis. Así que xa saben. Eh, Dolores Redondo, que au, foi au conhecida ultimo. pola trilogía de Bastán e máis polo de todo isto te daré, que transcurría na Ribeira Sacra, pois esta ven sendo unha previa a esa triloxía de Batán uh -huh. El eh A cara a norte do corazón. Para nenos, o premio Merlín de Rosa Neiros, que é moi bonito, recordas que fala de Acordas, la sí. da natureza, o plástico, e o ademais ambiente, que ademais no? que podemos baixar para facer, sí, tiña aquí podemos con... tener... podemos para facer a xelís e máis O protagonista o... O do o protagonista uh -huh. do do conto. Os imaginarios, que falábamos da da imaxinación nos rapaces, que é moi importante, bueno, pois pues este, os imaginarios, uh -huh. tamén para lectores así xa un pouco grandiños. Para rir un pouco. Eh, bueno, para rir un pouco sempre. Eu creo que xa, este xa é un clásico, ¿Eh? non? Tamén que o, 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 novo volumen, neste caso, que é o noveno, o noveno. de O Bichero, de Davila. Bueno, poden ser regalas si son xenerosos os nove. Ai, bueno, aí xa. ¿Eh? Que, que e facemos colección. E <laughs> eh, Miguel Anxo Prado que quizá é coñecido por outro tipo de ilustración, e neste sí. caso que nos trouxe foi un conto infantil, pero eso, cunhas ilustracións Preciosas. e tamén con unha mensaxe. Como que casi gusta, todos, verdad, como casi todos os contos, no, ¿no? Sí, sí, pues... sobre todo por por, por lo final, sí. sempre sempre nos sorprende. É precioso, é de, Amani. de logo. Amani é o protagonista o Que un, Amani. un hipopótamo Amani. Bueno, pois pues, María, creo que temos de todo, de todo de todo un pouco, algo que que non é un libro en sí pero que ten relación cas letras para adolescentes, non, para esa mediana para xóvenes. Bueno, para adolescentes e para adultos, isto pa, é es un clásico, eh. é sí, un clásico, e si, sí, es. Sí, pero creo que como os adultos xa o coñecemos moito, é eh, narrativa para maiores, é eh, un pouco de risa e eh, tamén os contos eh os contos que non poden faltar. Así que vaia, tomando nota, apunten e eh, xa saben, un bon agasallo. <coughs>